Un mundo en paz, sen guerras, sen o que ninguén se sinta discriminado por razón de raza, sexo ou relixión. En Vilanova, un ano máis, o Día da Paz celebrouse por todo alto. O encontro dos escolares de todos os colexios da vila tivo que desplazarse do campo do Terrón ao pabillón multiusos. O motivo, o mal tempo. Cun baile multitudinario, os rapaces demostraron o seu talento e aproveitaron para demandar un mundo libre de conflitos e de violencias. Tamén deron lectura a un manifesto. Este ano, os encargados de lelo foron Ian e Mayra. Pois este ano falaba de que non podía haber guerras, da violencia, do abuso sexual. Moi nervioso, estaba moi nervioso. Aproveitamos e preguntámoslles como ven eles o panorama mundial. Imos camiño de conseguir a paz ou este mundo anda revolto? Hai en sitios que sí, hai en outros que non. Aquí creo que sí. Fai uns anos as guerras estaban continuas. Creo que agora se disminuiu, pero creo que debería ser sempre así, que non houbera guerras. Por terceiro ano consecutivo, rapaces dos distintos centros vilanoveses volveron facer unha recollida solidaria de alimentos. De novo, todo o recadado foi para o ONG Amigos de Galicia. Este é o segundo ano que se fai, que fan este evento destinado a Amigos de Galicia. Todo o que recollen van destinado a nosa asociación. O que fan é eso, todos os nenos que participan traen 1 kilo de alimentos e nos os destinamos a todas as familias que atendemos na comarca do Salnés. Segundo explican dende a entidade, na comarca hai moitas persoas que precisan deste tipo de axuda. Agora mesmo estamos atendendo sobre, máis de 500 persoas na comarca de Salnés, que corresponde a 152 familias, máis ou menos. E son familias que se atopan sen recursos, con escasos recursos, e todo vai ir destinados para eles. Dende Amigos de Galicia aproveitaron ademais para agradecer o xesto xeneroso dos rapaces de Vilanova nun día tan sinalado como de hoxe, o Día da Paz.